O Colexio de Biólogos de Galicia outorgoulles os seus premios anuais 2024 a profesionais, institucións e empresas moi directamente relacionados co mar e a produción de peixe. Nun acto celebrado no Concello de Teo, os representantes da profesión en Galicia recoñeceron a Xacobo Fernández como biólogo do ano. Xacobo é un superveterano na cría do rodaballo. Pioneiro desde que nos anos 80 empezou a producir no Grove a vella piscifactoría de Insuíña, que pasou a Pescanova a mediados dos 90. Xacobo, que tamén foi dos fundadores do hoxe consolidado Congreso Foro Acui, gran referencia en materia de aquicultura e no que participan os maiores expertos, destacou 3 fitos na cría do rodaballo: a introdución do penso seco na alimentación, as vacinas, que en gran parte se deben ao traballo da Universidade de Santiago, e, importante, a formación profesional. E despois algo que parece que non ten trascendencia, pero foi o IGAFA, a formación, o Centro de Formación e Aquicultura, está generando unha masa importante gris, que son estos rapaces que salen moi formados, e é unha mano de obra que en aquel momento non a tiñamos e xa quixéramos tela. Nós o que facíamos era meter mariñeiros que estaban en paro e, bueno, pois algo se facía, pero o IGAFA foi un paso fundamental tamén. A coordinadora para o estudo dos mamíferos mariños, CENMA, foi premiada como institución do ano. O Colexio de Biólogos recoñeceulle os seus 30 anos de traballo, non só desde que é responsable da rede de varamentos, senón tamén pola investigación e divulgación que fai, en a que os biólogos xogan o papel máis destacado. Tanto entre os seus profesionais como entre o seu voluntariado, abunda, ademais, a xente nova. Eu son Mónica, comecei na SEMA como prácticas académicas e dende hai 2 anos. Trabajar con cetáceos en Galicia, en España, es muy complicado, sobre todo porque la financiación no es continua, hay discontinuidad en función de proyectos, entonces, claro, en función de si se obtienen proyectos o no, hay financiación o no. Y luego, bueno, yo intentaba reivindicar un poco que al final, cuando estamos muy preparados, pero claro, a la hora de, yo, no sé, envié un montón de currículums y me decían mínimo 2 años de experiencia, y eso, jolín, a ver, entiendo que es importante, pero, por ejemplo, el hecho este es que no tuvimos experiencia y lo estamos haciendo medianamente bien. E o premio á empresa do ano foi para Congalsa, da Pobra do Caramiñal, unha empresa grande no sector do conxelado de peixes e mariscos, da que se destacou o seu labor a prol do ambiente. Dispón das certificacións máis exixentes en materia de sostibilidade. A súa directora xeral, que recolleu o premio, é enxeñeira, pero dispoñen dun completo equipo de biólogos. Tenemos biólogos en Congalsa que velan un poco porque todo sea sostenible, por llevarlo todo por una vía de temas de responsabilidad social corporativa y sostenibilidad con el medio ambiente. Recientemente obtuvimos la certificación MSC, que reconoce como pesca sostenible, y en gran parte es gracias a los biólogos que tenemos también trabajando, formando parte de la plantilla de Congalsa. A presenza de biólogos e biólogas, probablemente máis biólogas que biólogos, en cuestións relacionadas directamente co mar, coa industria, coa investigación e coa actividade extractiva, está xa completamente normalizada. Forman parte de toda a cadea de valor do sector. Profesións ás que, ademais, se lles albiscan uns tempos con moito traballo. O futuro da proteína que necesita a humanidade no 2050, que se din que vamos a ser 9.000 millóns, é dicir, aí daqui a lá necesitamos dar de comer a 2.000 millóns máis dos que somos agora. Na Terra pouco hai, porque hai un problema de agua, de agua dulce, e entonces o tema vai estar no mar. Eu creo que o futuro está no mar, nos recursos mariños. Entonces,
todo que sea biología y todo que sea formación, incluso de técnico, operativo, todo, eso vai a ter unha gran salida, unha gran salida. O Colexio Oficial de Biólogos de Galicia está formado actualmente por máis de 1.300 colexiados, o 60% mulleres.